Ana Pontón, moi boa noite. Moi boa noite. Portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, primeiro proceso electoral no que participa dende que foi nomeada portavoz da organización. En decembro pasado quedaron fora do Congreso. Que erros cometeron que van correxir desta volta? Bueno, creo que non podemos decir que todo se corrixa en 2 meses, nin en 2 meses, nin en 3 días. O que eu creo que foi un erro é o que pasou nesta mini legislatura, onde vimos como, por un lado, estaba o inmobilismo do Partido Popular e, por outro, tamén como as forzas políticas que decían que tiñan como prioridade construir unha alternativa ao PP foron incapaces de facelo. E o que vexo é moita xente, moitos galegos e galegas e moitas persoas en todo o Estado español decepcionadas ante ese fracaso. Eu estou convencida de que moitas desas persoas tomaron nota desta legislatura fallida e que isto non é unha repetición das eleccións, son unhas novas eleccións onde as cousas non van a estar tan claras como moitos pensan. Foi confuso ou houbo algo de confusión na mensaxe do mes de decembro ou mesmo no nome desa coalición? Eu non creo que o problema fora un problema de confusión. Me parece que as pasadas eleccións se deron nun escenario moi polarizado, non? Nos falábamos dun bipartidismo cadrado que creo que nos deixou tamén tocados nese menú electoral que se lle presentaban ás persoas, pero creo que estamos ante unha segunda oportunidade para que Galiza recupere voz propia, a voz que sempre tivo a través do BNG, porque calquera persoa nos pode facer as críticas que queiran, pero eu sí que creo que hai algo que todo o mundo vai a coincidir comigo, e é que cando o BNG está, Galiza está, e que durante estes 20 anos Galiza tivo unha voz que a defendeu, e hai moitas persoas decepcionadas porque nestes 5 meses Galiza estuvo muda e desaparecida. En concreto, en que? En que cree que estuvo desaparecida? Porque cando se lle pregunta, a xente, por exemplo, do Grupo da Marea, dixo que non, que a presenza parlamentar de os seus portavoces estivo ali. En que cree que estivo mal representada Galiza nesta ocasión? Bueno, eu creo que os intereses de Galiza non estiveron presentes, nin se utilizou a representación para condicionar, por exemplo, a investidura, un debate de investidura sobre as alternativas e as necesidades que ten o noso país. Eu podo poñervos un exemplo moi concreto que para min é moi importante, porque creo que a mí é moi importante para os galegos e galegas, por exemplo, o debate da AP9. Nos trasladamos, eu personalmente, a todos os deputados e deputadas galegas a necesidade de que se axilizara esa transferencia, que utilizáramos a representación que ten Galiza para defender algo que creo que vamos a coincidir todos en que é unha barbaridade que teñamos unhas peaxes tan elevadas. Bueno, durante estes 5 meses todos os deputados galegos e galegas estiveron claramente pasando destas cuestións que son centrais para o país, que son as preocupacións que teñen os galegos e galegas. Tampouco non vin que ninguén dixera, bueno, Galiza ten un problema de migración moi grave, é fundamental que haxa unha nova estrategia económica para o país, para crear emprego aquí, para defender o dereito a traballar. Non vin nada deso durante estes 5 meses, vin aos grandes líderes estatais e a Galiza desaparecida. Parece que, de todos os xeitos, os galegos non votan de menos ese espazo, tendo en conta o que aconteceu en decembro e o que siguen indicando as enquisas. Bueno, eu non sei que enquisas coñeces ti, de momento non vin ningunha delas. Para nós sempre a enquisa que vale o día 26 e o que teño constatado, porque mo di moita xente en todos estes meses, en todo, digamos, a presenza que estamos tendo no territorio, que hai moitas persoas moi decepcionadas e que votaron de menos ao BNG. O próximo día 26, efectivamente, vamos a ter a enquisa definitiva. Pero teñen algún indicio demoscópico, digamos, que indica que se están producindo cambios? Eu non estamos facendo ningunha enquisa, en todo caso, financiada polo BNG. A miña enquisa é o contacto directo con moita xente na rúa que por un lado está decepcionada co que pasou e por outro entende que esta é unha oportunidade na que podemos, nun contexto no que non vai haber maiorías absolutas, ser quen condiciona a política do Estado, e creo que eso sería moi positivo para abordar os problemas que ten o país. Desde logo, se o BNG coa súa representación en Madrid condicionaría un cambio no Estado, non só a que haxa un cambio de réxime, sino tamén a que nese cambio de réxime os galegos e galegas non sexamos espectadores e os nosos problemas e as nosas aspiracións colectivas teñan unha voz que nos defende. Falábamos de decembro, que é o que temos máis próximo, despois desa extraña legislatura que vivimos todos. Nesas eleccións hai un partido político que se chama Ciudadanos que conseguiu un deputado por Galiza, concretamente pola provincia da Coruña.
É frustrante para o Bloque Nacionalista Galego, foi frustrante nesa noite electoral o feito de que unha organización política cas características que ten Ciudadanos, cas características que tivo a campaña dese partido aquí, conseguira un deputado e o Bloque Nacionalista Galego non? Bueno, para mí non é frustrante, a ver, porque unha cousa que é frustrante é algo que un non pode explicar. Eu creo que ese resultado se explica porque a dinámica estatal, non, toda a dinámica, digamos, televisiva dunha campaña moi mediatizada, pois tamén tivo unha presenza moi importante en Galiza e se estuveron reproducindo, digamos, as tendencias electorais que se deron noutras partes do Estado. Creo que, vamos, senón sería moi extraño. Pero de verdade que non provoca ninguna sensación, eso? A mí o que me frustra é que... Despois dos anos que leva traballando o Bloque, despois do traballo que fixo o Bloque no Congreso dos Deputados? No, a mí o que me frustra é que non tiveramos capacidade de reaccionar, de volver, non, a sair con fortaleza á rúa a defender unha alternativa que eu sigo acreditando que con independencia dos vaivens electorais é unha alternativa fundamental para que conquistemos un presente mellor e un futuro con máis esperanza para a xente deste país que realmente está pasando moi mal, porque eu insisto, eu o que vexo é que neste sistema e neste modelo os galegos e galegas sempre saímos perdendo porque non facemos valer nin as potencialidades do país, nin os nosos intereses, nin a utilización dun principio que é básico e que podamos utilizar os recursos en beneficio colectivo e que non emigre o noso aforro, non emigre a nosa enerxía, que non haxa un espolio mesmo da nosa identidade, é dicir, que temos moito por gañar e a min o que me frustraría sería que non houbera unha alternativa nacionalista. O proceso de crise do Bloque Nacionalista Galego, digo de crise orgánica, rematou, quero decir, pronostican que vai haber máis saídas. As últimas, teñen algúns protagonistas coñecidos desta casa, Carlos Aymerich, por exemplo, recentemente ese foro galego, no que está participando dun xeito bastante activo, alcaldes, por exemplo, de Vimianzo. Remataron as saídas do Bloque ou non? Nos tivemos un debate aberto, somos unha organización democrática, neste momento é unha organización cohesionada, na que hai moitas persoas traballando e na que tamén hai moitas persoas que se están incorporando porque ven a necesidade de ter forzas políticas propias e neste momento, pois, a súa alternativa é o BNG. Ou máis altas que baixas? A ver, non creo que sexa un problema dese tipo, sino un problema de cal é a fortaleza, que ten unha organización que está en moitos lugares, con moitas persoas activas, con moitos alcaldes e alcaldesas traballando nos seus concellos non só para demostrar que temos unha alternativa diferente, sino tamén traballando por fortalecer o nacionalismo en Galiza e, por lo tanto, a min eso é o que me dá máis azos neste momento e, sobre todo, que eu sempre digo que cando un defende algo no que cree, pois eso xa é un motivo fundamental para seguir todos os días traballando e intentando convencer cada vez a máis galegos e galegas. Ainda que se convertan en minoritarios e extraparlamentarios? No, eso non vai pasar nunca. Bueno, xa pasou no caso do Congreso. Bueno, pero non vai pasar, aseguro-te. Están convencidos de que van a estar no Parlamento, xa falo do galego agora. Home, convencidísimos, non teño ninguna outra opción e creo que vamos a fortalecer a posición que temos. Pois falando desas eleccións, o PSD acaba de elixir candidato á presidencia da Xunta, un home que estivo, por certo, no proceso de fundación do Bloque Nacionalista Galego. Por que o BNG converteuse en unha especie de canteira que está abastecendo de liderados a diferentes forzas políticas, algunhas de nova factura, e está tendo os problemas que está tendo para conectarse cos galegos? Home, eu creo que se hai persoas que optan por outro tipo de alternativas, a mes neste caso por o PSOE, será porque esa xente tivo unha evolución ideolóxica, non? Bueno, pero se facemos o repaso, efectivamente, Leiceaga leva xa moitos... Me imagino que non dirá que é un nacionalista no PSOE. Leiceaga leva moitos anos no PSDG, pero empezou no Bloque Nacionalista Galego, como todos sabemos. Se facemos o repaso, os nomes están na cabeza de todos. Martiño Noriega procede do Bloque Nacionalista Galego, o alcalde da Coruña estivo vencellado ao Bloque. Poderíamos facer un repaso bastante interesante de a procedencia política de moita da xente que nestes momentos está xogando a política. Por que cree que se está producindo ese proceso? Porque, a ver, nos no BNG somos unha organización democrática onde moitas persoas poden participar e onde, ao final, tamén eu creo que hai xente que o que ten é unha evolución ideolóxica, non? Porque senón seguirían no BNG, non? Imagino. O sea, que todos os que marcharon como consecuencia dunha evolución ideolóxica. Hombre, me imagino que sí, non? Senón non ten ningún sentido que un abandone o BNG. Me imagino que ten que haber un cambio sobre como analizan o mundo, tamén unha evolución desde o punto de vista ideolóxico, senón seguirían no BNG, que non se entende de outra maneira. Bueno, vamos a seguir falando con Ana Pontón, pero quería presentar o resto dos meus compañeiros de mesa. Manuel Fernández Blanco, moi boa noite. Xosé Luis Barreiro, moi boa noite. Ernesto Sánchez Pombo, moi boa noite. Manuel Lago, moi boa noite. Empezas ti, Manuel.
Eu quero empezar felicitando a Ana Pontón. Pois moitas gracias. Non só a ela personalmente, non? O BNG. Eu creo que o BNG fixo unha elección estupenda, non? Eu creo que o teu perfil de unha dirixente nova, renovadora, pero con moita experiencia, fixo moi ben o BNG. Vou dicilo máis, eu creo que a esquerda nacionalista está acertando. Eu creo que son boas noticias para o país que ti sesas a portavoz, a candidata, etcétera, do BNG, e que se aquí en Fernández Leiceaga, frente a outro modelo que había no Partido Socialista, ese é o candidato ao Partido Socialista. Con que acerte en Marea, agora iría estupendo, pero os dous candidatos do Partido Socialista e do BNG, eu creo que acertaron plenamente esas organizacións. Facer unha pregunta. Vamos a ver, eu creo que no BNG non está feita unha reflexión, creo, que ten que ver co resultado non só do nacionalismo galego nas últimas eleccións, sino o que está sucedendo nas nacionalidades históricas, non? A forza política que vai gañar as eleccións, que vai ser a primeira forza política en Cataluña, é en Común Podem. Isto é a alianza de Podemos con Izquierda Unida, con Esquerda Unida e Alternativa, con Ada Colau. No País Vasco, a forza política que gañou as eleccións no 20 de decembro foi Podemos. No País Vasco, Bildu, que era unha forza política de 7 diputados en unha porcentaxe de votos fiel, un conglomerado que resistiu calquer tipo de despiste, de agresión, de cambio de nome, de legalización, baixou de 7 a 2 diputados. E o BNG baixou de 2 a, perdeu a súa representación parlamentaria. Aí non hai, Ana, a necesidade de facer unha reflexión sobre o conflicto que sinten os ciudadanos do Estado español, vivan donde vivan, a prioridade da súa acción política que deixa un pouco ao lado o debate identitario e concentra o tema en construir unha forza política, unha alternativa electoral, unha confluencia de forzas que sexa quen de acabar con aqueles que nos están destrozando a vida. Ben, eu, primeiro, moitísimas gracias, porque casi me sinto así para poñerme un pouco ruborizada, pero en todo caso, sobre a cuestión concreta que ti formulas, eu sí que creo que hai unha lectura e que nos estamos facendo, que é sobre como modificou moitas das prioridades a crise económica e en que situación quedaron moitas persoas, e en Galiza, cando vemos a evolución da pobreza, creo que é algo que nos debe de poñer os pelos de punta, porque hoxe hai moitas persoas que non teñen para comer, que non teñen para pagar a luz, e que a súa angustia é como a día 15 de mes teñen 20 euros na conta, que realmente son situacións de moita crise. E sí que considero que en determinadas ocasións o nacionalismo non conectou ben a súa alternativa de cambio de réxime e a súa alternativa económica coas preocupacións que teñen esas persoas, e que nós aí temos tamén que facer unha reconexión, porque a nos é unha alternativa para que a xente viva mellor, non para que a xente viva peor, nin unha alternativa que este baseada en que nós teñamos unha crise de identidade, sino que nós temos unha alternativa que efectivamente quere defender a nosa lingua, a nosa cultura, pero que quere defender un futuro de dignidade para, neste caso, galegos e galegas, que entendemos que a falta de poder político condiciona as altas tasas de migración, de precariedade, de salarios máis baixos, e, por tanto, aí nós sí que temos que ver moito mellor como facer un traballo que máis na sociedade, que realmente poña sobre a mesa que cando falamos de un debate sobre o nacionalismo estamos falando sobre un debate social, e en Galiza moito máis, porque iso está moi imbricado. Ana, esa convicción, ata que punto vai influir na estrategia do Bloque Nacionalista Galego? Olvidemos, esquezamos as eleccións máis inmediatas, falemos das galegas, esa convicción de que hai que atender a situación na que se atopan moitísimas persoas, pode empuxar finalmente o Bloque Nacionalista Galego a participar nese proceso político no que hai novos
novos actores e que as enquisas indican que se podería converter na segunda forza en este país. Quero decir, barallade esa posibilidade ou está desbotado por completo confluir con ese espazo coñecido como En Marea? A ver, nós sobre isto debatimos moito e a militancia do BNG tomou unha decisión, e é que nós estamos por fortalecer unha alternativa que creemos que vai ofrecer un cambio de réxime a todas esas persoas que realmente queren un cambio de réxime, que é o nacionalismo, que quen está cuestionando neste momento a estrutura do réxime e, por lo tanto, eu creo que aí todas esas persoas teñen en nos unha alternativa de cambio real, pero a militancia do BNG tamén falou con moita clareza que temos que construir unha unidade sobre a existencia do pobo galego, unha unidade do nacionalismo. Eso quere decir que nós non podemos dialogar, ter acordos con outras formacións políticas? Pois para nada, non? De feito, o BNG leva dialogando e conformando alternativas ao Partido Popular cando os cidadáns votan sempre, non? De feito, eu sempre me sorprenden a veces algunhas preguntas que recibo, porque digo, o PP, o Partido Socialista e Podemos, que estuveron durante un ano dicíndonos que a prioridade tiña que ser desaloxar o Partido Popular das institucións, agora que tiveron a ocasión, o que estuveron preocupados por quen se sentaba na Moncloa, en que sillón se sentaba cada un, non estuveron preocupados por os problemas que tiñan os cidadáns. O BNG sempre que tivo ocasión o fixo, e a veces con un coste moi elevado, porque mesmo teño a sensación de que asumimos os problemas do Partido Socialista, non? E que se nos responsabilizábanos do que son caracterizacións ideolóxicas do Partido Socialista, e o fixemos porque nós sempre entendimos que tiñamos que priorizar unha transformación política destas institucións, e neste caso, pois digo, nós claro que vamos a participar na derrota non só do Partido Popular, das políticas que se están facendo neste momento, que están deixando na cuneta tanta xente, porque quitar a uns para seguir facendo o mesmo, eso sí que sería unha fraude. E nós o que temos é un programa transformador, un programa alternativo, que creemos que os cidadáns teñen dereito a votar, porque eu a veces tamén teño a sensación de que parece que é un crime presentarse ás eleccións, cando eu creo que neste país a xente ten dereito a ter unha alternativa nacionalista, porque eu máis creo que unha alternativa de futuro, estou convencida diso. Ernesto. Un comentario inicial, Ana. Non te vexo do brazo de Pablo Iglesias, o cual me alegra bastante, pero, bueno, todo é posible. Vamos a ver, chegas ao BNG, eu creo que con un certo talante negociador, non? É dicir, non romper, non entrache rompendo tal. Tempo despois, no tempo que levas, crees que xa é imposible pacificar e unir o nacionalismo galego, polo que levas visto? Esa é unha primeira cuestión. A segunda cuestión, ti falabas de que nas eleccións de decembro houve un escenario polarizado, falache de bipartidismo, de dinámica estatal e tal. Que ocurriría no BNG se nas eleccións do día 26 se reproduce o mesmo escenario e o BNG acada menos do 5% dos votos? Que ocurriría no BNG se outra vez, unha vez máis, queda fora do Parlamento? Mira, sobre a primeira cuestión, que é a da unidade do nacionalismo, sigo crendo que iso é importante, non? A unidade de todas as persoas que acreditamos en que Galiza é unha nación e que, por tanto, vamos a unir e a confluir, pero sobre a base da existencia do pobo galego, das súas necesidades e de ser unha opción de progreso, non? Porque eu creo que iso é unha contribución á democratización non só do noso país, sino a propia democratización do Estado español. E ainda que eu sei que hai procesos que van a levar tempo, que non van a ser inmediatos, desde logo nós sempre vamos a ter a man tendida a todas esas persoas e vamos a traballar coa convicción de que iso é positivo para o país. Fixémolo, e eu quero dicilo tamén, fixémolo agora para as anteriores eleccións e seguímolo facendo para estas. O que eu, claro, non podo eu de repente decir que a defensa dos intereses de Galiza non vale para nada, porque é moito mellor que non igual que sea Pedro Sánchez que sea Pablo Iglesias, que o noso obxectivo é que esos señores sexan presidentes do Goberno do Estado. Eu sinto moito, eu non podo pedir o voto para eles, porque creo que estaría cometendo unha fraude cos meus principios políticos, e me parece que en política e nesta crise da democracia que estamos vivindo, se algo hai que rescatar é que a política é defensa de ideas, non? E o oportunismo pode estar ben e pode ter réditos a corto plazo, pero eu creo que o oportunismo é moi negativo si que realmente nos acreditamos nun cambio de réxime, porque vais a frustrar moitas cousas, estou convencida. De todos xeitos, o Bloque Nacionalista Galego foi o gran referente do nacionalismo durante moitos anos, o gran referente político, o lugar o que acudía a xente que quería facer política e que era nacionalista.
volverá a suceder isto? Preguntaba Ernesto polo proceso de pacificación e reunificación. Volverá a suceder? O Bloque volverá a ser o referente? Nestes momentos o nacionalismo está representado en diferentes sitios. Volverá a ser o Bloque? E será o Bloque que foi ou será outra cousa? Mira, eu creo que hai nacionalistas en moitos lugares, eu non teño que discutir nada diso. O que sí que creo é que unha práctica nacionalista o que implica é que un non pode priorizar ou, digamos, estar subordinado ao que decide unha forza política estatal, porque cando eso pasa, un xa non está practicando unha política nacionalista, está practicando pues, algo que é moi bello neste país, non? E que, pues, digamos, que Galiza nunca conta e que o que pesan son as direccións dos partidos estatais e aí hai un xogo de poderes donde non sempre acabamos perdendo. Por lo tanto, vamos, eu o que creo é que eso é, vamos, que eso non é unha práctica nacionalista. Eses non son nacionalistas de verdade, entón? Eu non sei quen é nin quen non é, eu non dou carnés nin de nacionalistas, nin de galegos, nin de vos, nin de malos. O sea, eu non creo que a política se deba dirimir nese tipo de termos. Eu estou facendo unha valoración política, non? Pois como funciona o nacionalismo vasco, como funciona o nacionalismo catalán e como creo eu que é lógico que funciona o nacionalismo galego, onde se un non ten unha organización que teña os seus centros de decisión aquí, malamente vai a poder defender como prioridade os intereses legítimos dos galegos e galegas, non? Que defender pois, que a xente aquí teña traballo, que teñamos futuro, que se acabe coa precariedade, é do que estamos falando. Por lo tanto, eu o que digo é que cando as decisións, imagínate, as toma o Partido Socialista en Madrid, por moito que o Partido Socialista podera definirse aquí como nacionalista, pois non o sería. Pero tú pronosticas que parte deses nacionalistas, creo que falabas antes de cortoplacismo, que están nestes momentos pensando que a estrategia pasa un pouco polo que plantexaba antes Manuel, acabarán desencontrándose, digamos, con eses espazos políticos non nacionalistas? Xa houve espazos que se desencontraron, non? Porque aí pues, podemos decir en Anova xa houve escisións, xente que está colaborando co BNG, que está traballando en nos candidatura galega, persoas que entenden, bueno... Pues xa regresou xente da Anova ao Bloque? Non ao Bloque, a espacios de colaboración dentro do BNG e xente que está traballando pues, con nós sin ser militantes da nosa organización, porque eu creo que é unha das, digamos, innovacións que ten o BNG e que ten construído nos últimos tempos e que fortalecimos moito na última asamblea, pois é que para, por exemplo, participar nas nosas asambleas locais non é necesario ser militante. Unha persoa que teña sensibilidade e queira vir, nos facemos asambleas abertas e a xente pode vir, participar, decidir con nós, o sea, que temos esa porta aberta, porque creemos que é moi importante esa conexión e que nos tendamos pontes nesa dirección. E eu o que vexo tamén é moita xente, de verdade, decepcionada, porque se sentiu pues, defraudada, estafada co que pasou estos 5 meses, porque entende que se traicionou a súa confianza. E nos, bueno, pues eu creo que é importante ter unha organización que teña os seus pés neste país, o seu corazón, a súa cabeza, que tamén miramos para o mundo, porque cando estamos defendendo que os galegos e galegas teñamos dignidade, estamos defendendo un mundo mellor, que nos teñamos esa organización e que, ademais, construamos e tezamos unha alternativa de futuro e de presente tamén, porque o presente tamén hai que conquistalo. No, que quedaba a segunda pregunta, que pasaría se se repiten os resultados, que pasaría no Bloque? Bueno, eu creo que non, a ver, que non ten que pasar, non teria que pasar nada, nos en todo caso que traballamos nesta campaña e con, vamos, con toda a convicción que íbamos a facer unha campaña intensa de rúa, porque en certos platós non vamos a estar, en este seguramente, vamos, estou convencida de que sí, pero en outros platós de televisión non estivemos antes, non vamos a estar agora, e, bueno, nos o que temos é pues, un reto importante de reposicionar a organización, de aproveitar tamén estas eleccións pues, para ter un contacto social pues, moi importante con toda esa xente que se siente nacionalista ou que non se siente nacionalista, pero que cree que é importante que Galiza teña forzas políticas propias. Xosé Luis? Eu pregunto moi mal sobre política porque ao mesmo tempo que pregunto respondo, non? E, por tanto, pois... Bueno, así se me aforras a min. Tes que perdonar, toda a miña resposta, tes que perdonar que vai un pouco por esa vía. Vamos a ver. En primeiro lugar, eu quería recordar dúas cousas que son moi importantes para unha discusión vulgar sobre o proceso. A ver, estamos falando nun momento no que todo o mundo establece a diferencia entre vellas forzas e novas forzas. O PP é moito máis novo que o Bloque. Eu nos seus fundamentos, que o Bloque procede do ano 64 e o PP do ano 76 ou 77, e é unha versión actual, que o Bloque procede do 81 e o PP, se mal non recordo, do 89 ou do 90. Non? E, por tanto, non sei por que se dá por sentado que o PP está afectado, mal o PSOE, están afectados
por un andazo de castismo, verdad? En cambio vos non, e por tanto vos tendes, por decirlo de alguma maneira, garantizada a frescura na presentación deste momento nunha sociedade que manexa irracionalmente, non porque non sea para razonar, senón porque non quer razonar sobre ese asunto, o concepto de casta. Se todo está os que levamos visto toda a vida, a vos levamos visto toda a vida. E, por tanto, a medida que alimentades ese debate, eu creo que o estades sufrindo. En segundo lugar, outra cuestión moi importante. Os cataláns tuveron unha enorme representación nacionalista sempre, que incluso tuvo un poder extraordinario na formación dos gobernos do Estado. E o resultado deles, o balance que eles fan, é que foi un desastre, que iso non valeu para nada. Ese é o que fan, é que, por tanto, hai que ir a unha versión moitísimo máis arriscada do proceso, que é o independentismo. E, por tanto, pensar que con un escano sin ninguna posibilidade de influir nas políticas de Madrid, e sendo a 176 ava parte dunha hipotética maioría, se pode representar aos intereses de Galicia, a mí pareceme que non casa coa cuestión das eleccións. E agora trato de fixar a pregunta rapidamente. Vamos a ver, o goberno, que acordaraste de como definía Winston o goberno, que é a asignación executiva de recursos presupuestarios, verdad? Nos, cando imos votar, o que nos estamos preguntando xustamente porque temos problemas, é quen vai gobernar. E se non podemos responder a esa pregunta, nin directa nin indirectamente, o ciudadano vaise a outro debate. En este momento o debate está plantexado entre dúas cousas, que son os que están, os conservadores, ou unha alianza que os desaloxe. Pero é que a posibilidade que ten o BNG de representar algo nunha alianza que está dominada polo Mediterráneo, que ten evidentemente xa establecidas as políticas justamente contra os intereses de Galicia nos términos da comunicación, nos términos dos ferrocarriles, etc., etc. Pensar que por esa vía, simplemente polo feito de estar ali, somos capaces de ter xa representación na gobernación do Estado e, por tanto, na asignación de recursos aos intereses de Galicia, a min pareceme que eso non convence. Quédame a última postura. Entonces, por que en algún momento pensei que o nacionalismo podía ter futuro e agora, neste momento, non sei o que vai pasar despois, non? Quero dicir moito despois. Que é o que cambiou? Pois eu creo que cambiou o proceso da unidade do nacionalismo. É dicir, eu conocín un nacionalismo, especialmente o de izquierdas, profundamente dividido, que se acabou facendo un partido prácticamente unitario dentro do nacionalismo de izquierdas, e ti aí podes pensar que estás nun proceso acumulativo que vai a dar un salto nun momento determinado na significación política do nacionalismo en Cataluña, aunque só sea para parecerse á Converxencia, a Unión ou ao Partido Nacionalista Vasco. Estuvemos a punto de ser eso, podemos ser eso nun momento determinado. Pero eso empezou a correr desde a salida de Beiras, empezou a correr cara atrás. E en vez de estar onde están eles, estamos justamente nas antípodas. E aí é onde eu creo, onde está, penso eu, a dificultade dunha mensaxe que queredes dar, que está centrada fundamentalmente na idea da voz galega, do poder galego, da representación dos intereses dos galegos, etc., con un partido en profunda retirada, profunda división, e con unha situación que lle dá o protagonismo a todos estes revueltos novos que son as mareas, os Podemos e todo isto. E, por tanto, me parece que tendes unha enorme dificultad para trasladar unha mensaxe útil, práctica, a un momento electoral como este, onde efectivamente estamos votando un pulso entre dúas Españas, non? Ana. Bueno, son moitas preguntas aquí nesta cuestión, todas moi interesantes, porque eu daría casi isto para facer outra entrevista. Entón, imos ver. Nós creo que nunca nos definimos nin como nova nin como vella política. E máis, eu o que critico é ese tipo de definicións. E eu síntome moi orgullosa de formar parte dunha organización que ten contribuído durante moitos anos
a defensa de moitas causas neste país e de moitas causas no mundo, non? Podemos falar de que se aquí non temos unha central nuclear é porque houve un movimento nacionalista moi forte e un pobo tamén que respondeu, pero tampouco me quería estender demasiado nisto, non? Creo que o proceso que vive Cataluña é un proceso que ten que ver con debates que foi tendo a sociedade catalana, que aquí nunca, eso temos que recoñecelo, nunca houve un nacionalismo que tuvera esa capacidade, porque sin o estatuto Cataluña non estaría no punto no que está hoxe. Sin o debate tamén, non? E a propia información que ten a sociedade catalana sobre quen son, cales son os seus recursos, cales son as súas posibilidades, tampouco estarían no punto no que están hoxe, porque iso é unha evolución nun pensamento e unha evolución de moitas persoas. En Galiza, pois eu creo que lamentablemente estamos moi lonxe de estar aí, entre outras cousas, porque sobre moitos dos temas que son fundamentais para o propio país nunca falamos. Espolio enerxético. Por que os galegos non temos unha tarifa eléctrica máis baixa? Por que non nos beneficiamos da produción de enerxía eléctrica? Eso pode ser, os vascos conseguironos para as súas empresas. Nós que somos excedentarios en produción de enerxía eléctrica casi non damos ese debate, solo dá o BNG e hasta parece que nos tachan de que estamos enloquecidos por facelo. Entón, eu creo que hai problemas profundos para tamén que unha sociedade tome conciencia de sí e nós, pois, por lo menos temos a responsabilidade de facelo e estámoslo facendo na medida do que podemos. E logo, finalmente, eu sí que creo que é justamente o contrario. Neste contexto, nun contexto onde non vai haber maiorías absolutas, onde moitas xente ademais se dá conta de que o que está escollendo non é unha elección presidencial, sino que é unha elección de representantes que están en un congreso, é precisamente onde ter representantes que vayan a defender os intereses deste país cobra máis sentido. Porque nun escenario sin maiorías absolutas sí que pode darse a circunstancia en que 1, 2, 3, 4, non me quero tampouco poñer nin topes por abaixo nin por arriba, poden ser decisivos na conformación dunha maioría que sustente un goberno alternativo e nós poderíamos utilizar os galegos e galegas eso en beneficio do propio país, como se ten feito no pasado, tamén con unha racionalidade, non pode pedir con 2, 3 diputados, o sea, as cousas teñen que ter... O Ministerio de Economía. Non, nin nos interesaría, pero quero decir que as cousas logo teñen que ter unha racionalidade porque na política eu creo que temos que saber o peso que tes, pero que eso se pode utilizar en beneficio non só dun cambio político do Estado, sino en beneficio de que os problemas de Galiza pois teñan alternativas. Eu digo, a P9, pois creo que teríamos que aspirar a que a P9 non as sigan gobernando desde Madrid, que o único que fan é subirnos as peaxes cada vez máis. Poderíamos condicionar cousas que no día a día deste país serían importantes. Falo da P9, como podíamos falar de moitísimos outros temas, pero ese porque me parece que é moi expresivo, e que mesmo ahora, pois que veña a ministra de Fomento, que a candidata do Partido Popular pola provincia de Pontevedra a decirnos, bueno, ustedes no Parlamento aproben por unanimidade o que queiran, que eu digo que non. O sea, parece unha vergoña e o que me parece que non deberíamos de permitir ese tipo de trato co país. Manuel? Bueno, en primeiro lugar tamén felicitar a Ana. Moitas gracias. E créeme que é unha felicitación auténtica, estou encantado de escoitarte. Tamén na túa actividade parlamentar, porque tamén unha característica do BNG no seu conxunto me parece que é rigurosa e sin escándalo. E eu valoro moito eso, o rigor discursivo e non o histrionismo. Me parece que son malos tempos para o BNG, é verdade, non podemos negalo, pero a realidade é cambiante. E é verdade que non representa o novo, pero vivimos nunha sociedade no que o novo caduca rapidamente. E, frente a iso, eu creo que o BNG representa unha coherencia que é moi valorable. Eu creo que Galicia non sería a mesma sin o BNG, en moitos terrenos. Hai xente que di que todo ismo é malo, non? O nacionalismo, o feminismo, o ecoloxismo, non? Todo ismo é malo. Pero, sin alguén que represente dun modo radical esos ismos, a sociedade sería completamente diferente. E, de alguna maneira, gran parte da realidade galega no terreo da lingua, no terreo da defensa dos intereses de Galicia, etc., que adquiriu unha certa transversalidade en todos os partidos, me parece que é obra deste ismo. Entonces, nese sentido, me parece que hai que recoñecer esa cuestión
É verdade que 2 diputados poden non representar cuantitativamente nada nun Parlamento español ou casi nada, pero cualitativamente sí. Entonces, xa digo, felicito, porque ademais vexo que hai un estilo diferente, non? Porque o BNG sempre mantivo principios claros e estou completamente de acordo contigo que un co BNG sabe acaterse. E é verdad que ese reproche de facilita que a dereita non pode, que goberne, etc., non pode aplicarse nunca ao BNG. O BNG ten unha trayectoria absolutamente transparente nese sentido. Se depende do BNG, a dereita non goberna, nin gobernou nunca. Entonces, nese sentido, é un valor seguro non só no ámbito do nacionalismo, sino tamén das políticas de esquerda. Eu sei que Manolo, por exemplo, meu querido amigo, lle pide a Ana que sexa Manolo, non? Entonces Manolo lle di, non sería millor que chegara Que se fuera junto de Pablo Iglesias. non sería mellor chegar a unha confluencia e tal, e entonces Ana estaría no proceso de converxencia, non estaría no BNG. De confluencia, perdón. Tens razón, Xosé Luis, grazas pola precisión. A mí me parece que hai un cambio tamén no BNG, que conserva o bodo antigo, pero hai un proceso de transformación, con erros. A mí me parece que, por exemplo, a insistencia na campaña en certas cuestións como a República Galega, etc., estaban moi alonsadas das preocupacións reais da cidadanía galega neste momento. Me parece tamén que un estilo de comunicación moitas veces excesivamente rígido, que casi constitúe unha serga, alonsaba a moita xente de os plantexamentos, facía non poder discernir claramente o ouro da palla. É dicir, e a veces a mensaxe se perdía polas formas. Creo que sí, hubo algúns pecados no nacionalismo, de un certo esencialismo en ocasións, e que isto se está correxindo últimamente. A min, a última campaña do BNG gustoume moito, non? Especialmente a que fixo Carlos Callón, por exemplo. Me parece que realmente foi enfocar unha confluencia do millor do nacionalismo co millor dos plantexamentos de esquerda, de transformadores, etc. Sei que nas propias filas do BNG levantou certas ampollas, non? Aí sí saliron probablemente a bella política no propio bloque a decir que historias serán estas. Pero me parece, en definitiva, e remato xa, que se o BNG non existiría, habería que inventalo. E é posible que non teña un gran resultado electoral, pero creo que cumple unha función política, ben cumplindo, decisiva. E que, sin esa corrección que o BNG implica, os outros partidos tamén deixarían bastante de lado algún tipo de reivindicacións. Non, é un pouco así complicado, porque son moitas cousas. Si hai algo que me parece importante, e estaba un pouco antes na intervención de Barreiro, está aquí. Parece que estar ou non estar nas institucións non ten importancia nas institucións representativas. Eu creo que estar é existir. E que se nós non existimos como como alguén que nos representa como pobo, como nación, como lle queiramos chamar, pois Galiza está dando un paso atrás, e eu creo que damos un paso atrás cando non temos ninguén que vaya ali a defender os nosos intereses, porque algo que poden contar e que foi verídico é que até que chegou o Bloque Nacionalista Galego ás Cortes, os deputados e deputadas de Galiza era unha procesión de caladiños, que nin tan siquiera presentaban iniciativas con cuestións relacionadas con o noso país, o sea, que era a desaparición desde todo punto de vista, irrelevancia política total, e iso cambiou pola dinámica que introduciu o nacionalismo no Congreso dos Deputados, que fixo, claro, tan vergoñento que estuveran ali 23, 24, pues vamos a ser 25, se non me equivoco, deputados e deputadas que iban ali única e exclusivamente a quentar a silla. O
O sea, eso chegou a ser tan vergoñento que, claro, tamén os restos tuveron que espabilar un pouco, porque era moi clamoroso. E que pasou? Pois eu o que vexo é que durante estes 5 meses de ausencia do BNG, esa situación, en certa forma, xa empezou a manifestarse. E vai a seguir agudizándose se non o correximos. E cando non se fala dun problema, é imposible solucionalo. Entón, por lo tanto, ter representación e ter unha voz que nos defende é importante. E moito máis nun contexto onde non vai haber maiorías absolutas nos congresos dos deputados, porque eu entendo que cando hai maiorías absolutas, o papel que poden ter os deputados e deputadas é moito máis limitado, porque hai un goberno que actúa e que normalmente toma decisións sin ter en conta ninguén. Pero non existindo, é evidente, é moi diferente. E nós esa forza poderíamos utilizar, primeiro, para defender cousas básicas deste país, non? Que temos que poder ter unhas condicións de vida dignas para a xente galega e ao mesmo tempo para ser unha parte fundamental pois tamén de que haxa un cambio de réxime real. O sea, que esas dúas opcións dentro do BNG, para quen teña esas preocupacións, esas dúas opcións están aquí presentes e, por tanto, creo que eso é importante. A mí me parece que o BNG, é verdad que baixou moito en resultados electorais, pero como PP, como PSOE, ten un electorado absolutamente fixo. Ten un suelo... Pois que sexa suficiente para estar nas institucións. Probablemente no Parlamento galego, sí. Claro. Bueno, deixádeme porque empezábamos este programa facendo unha referencia a unha referencia que facía un político vasco, neste caso Arnaldo Otegi. Pablo Carballo, moi buenas noches, moi boa noite. Decíamos, unha referencia que imos escoitar primeiro, imos lembrar o que dixo hoxe Arnaldo Otegi referíndose a quen? Pois a Castelao. Ya yo me hago eco de la frase de Castelao. Para que algún día España sea republicana, roja y democrática, España tendrá que estar rota. Y a nosotros lo que nos corresponde es ir allí a decir, si queréis que sea republicana, roja y democrática, estamos dispuestos a colaborar. Si no, la vamos a romper. Bueno, pois unha referencia concreta a Castelao que queríamos contextualizar, saber exactamente onde apareceu esa referencia e en que contexto, Pablo. Pois nos tenemos que ir ata a Segunda República, anos 35-36, finais do 35, principios do 36. É un protagonista, Calvo Sotelo, prefiere unha España roja que unha España rota. Lo repitió en varias ocasións. E sobre elo reflexiona Castelao en Sempre en Galiza, capítulo 19 desa obra de Sempre en Galiza de Castelao, que escribe a que lle chamaba Calvo Sotelo España rota. Seguramente é unha España na que os povos diferenciados gozaran de liberdade política. Dixo que unha España rota necesitaría siglos, tal vez, para reintegrarse, para volver á unidade. Por esa razón, o seu ideario totalitarista prefire unha España roja, sen liberdades políticas, porque desta maneira unha España roja non podería durar. Engade Castelao, poderíamos traducir a expresión de Calvo Sotelo nesta frase: solo en unha España rota subsistiría unha España roja. Bueno, pois esa referencia a Castelao de Otegi que escoitamos hoxe, non sei se vos merece algún tipo de comentario, que Otegi nestes momentos faga esa referencia a Castelao. Ernesto, creo que... No, tenía dudas si... Del año de Calvo Sotelo, no. No, vamos, yo creo que Castelao que é unha figura que cada día máis está fora de Galicia, está fora das nosas fronteiras e non me sorprende absolutamente nada. Otegi, creo, correxídeme se me equivoco, creo que é licenciado en ciencias, en literatura ou en algo deso, non? En ciencia, bueno, ahora, Alzheimer. Pero quero dicir que é unha persoa que coñece perfectamente... No, digo, recollendo o balón que me centraba a crítica, Manuel, Castelao foi, digamos, a figura do nacionalismo galego, a figura central, o pai do nacionalismo político galego. Castelao dirixiu unha organización que participou nunha fronte electoral coa esquerda republicana española, non? E aí le trucaba con esta idea. Eu entendo perfectamente, además creo que ten razón o BNG en ter a súa estrategia, non? Creo que é correcta e está ben, non? Pero non se pode, digamos, desplazar ao outro, non? Porque hai unha crítica que se fai ao acordo Unidos Podemos de que son moitas organizacións detrás dela. E, efectivamente, hai 16 organizacións políticas que comparten unha confluencia, como ben di Barleiro, non? Nesas 16, ademais da Nova, digo nacionalistas, ademais da Nova, está Bacharle, de Navarra, está MES, que é un partido nacionalista das Illas Baleares,
participan nese proceso. Porque, Ana, eu creo que aquí o cambio é o seguinte, non? Como a ciudadanía o está pasando tan mal, non queremos unha voz que denuncie, senón queremos unha maioría que transforme. E esa é a clave. E esa é a clave que creo que tronzou, digamos, o discurso e o papel e a referencia que era o BNG no Parlamento Español nun proceso de maioría absoluta do Partido Popular denunciando a desfeita sobre o noso país. Eso foi un traballo magnífico, non? Eu o teño dito nesta mesa, os diputados do BNG foron magníficos deputados e deputadas. Vale, Manuel, esta vez si te convence esta noite. Non pretendo, porque ben sei da formación e da cualificación de Ana, pero digo que ese sería o proceso. Aqueles que din, bueno, veña, ademais de denunciar, queremos gañar, queremos transformar, e para eso, se non hai unha enorme confluencia das forzas que queren participar nese cambio, pois estás condenado a ser unha voz, un de 176, claro. Bueno, primeiro, que vamos, é evidente que Castelao é unha figura clave. Eu alegrome que a xente lea Castelao. Eu gustaríame, por exemplo, que Feijóo lera Castelao. Creo que sería útil. E Otegi tamén. Non foi exactamente o que dixo. Bueno, pero hai máis... Apañou un pouco así. Eu creo que se fixéramos aquí unha lectura demorada do Sempre en Galiza, veríamos que hai, vamos, el non está facendo unha lectura errada, está facendo unha lectura, vamos, está facendo unha lectura moi real e mesmo con moitas das valoracións, vamos, moitas das valoracións que fixo Castelao, por exemplo, co que foi o goberno no exilio, non, onde el claramente pois se sentiu estafado por moitas das cousas que pasaron ali, tuvo unha ruptura desde o punto de vista ideolóxico tamén, porque a ideoloxía tamén é algo, a ver, que se ten que mover e onde o pensamento non é unha foto fixa, non? En todo caso, eu o que me parece que facer unha analoxía, non, entre este momento político e o momento que se viviu na Segunda República, bueno, pois é algo que non se corresponde cos tempos. En todo caso, eu sí que son das que creo que nos estamos para conquistar cambios sociais neste momento e que esos cambios teñen que ter como unha prioridade moi clara que as persoas que peor están pasando que teñan alternativas reais. O que sí que son moi crítica e creo que ademais debo de sela por coherencia co que eu penso e por o que observo que todos aqueles que nos decían que o prioritario era o desaloxo da dereita e cambiar esas políticas, habendo posibilidade para facelo nesta legislatura que acaba de rematar, non o fixeron, porque estuveron máis preocupados polos seus intereses particulares de a miña silla, a miña cuota de poder, que a bella política que criticaban. Eu vina, o sea, asombrosamente encarnada en moitos dos comportamentos que vin durante estos 5 meses, que ahora nos digan que ese é o obxectivo. Eu sinto... Viches bella política en Podemos, por exemplo. É que non me gusta a bella e nova política, porque eu creo que existen outro tipo de dialécticas na sociedade, o sea, que existe defender pois ao país, e que na defensa do país hai unha defensa das clases populares. Do punto de vista da mensaxe política. Sí, bueno, porque as etiquetas funcionan moi ben, e nas etiquetas perdemos moito. E eu tamén creo que aí perdemos un posicionamento ideolóxico, mas iso daría para un debate de outras características. En todo caso, cando eu estou defendendo unha posición nacionalista e cando estou defendendo que o meu país ten dereito a ter espazos para decidir, non o digo como unha aspiración abstracta, sino porque creo que a xente ten dereito a vivir neste país con dignidade e que unha parte do noso problema é que este é un país que está expoliado, o sea, que a nosa riqueza está emigrando e emigra en termos humanos, pero tamén emigra en termos económicos. E entón, ou cambiamos eso, digo isto porque e acabo, ou cambiamos eso, ou xa tivemos momentos en que gobernou a esquerda no Estado español e a Galiza lle iba moi mal, en que gobernou, en que en Galiza había, en que no Estado español había un boom económico e en que en Galiza a xente seguía emigrando. Entón, como esa é unha realidade e unha dinámica económica, política e social, eu non creo que cambiando un sillón en Madrid vayamos a cambiar esa situación. Por moito que eu diga, efectivamente, derroguemos a reforma laboral, derroguemos a lei Mordaza, derroguemos todos ao cuestionamento da sanidade pública, pero tamén quero deixalo aquí dito moi claro. Estos 5 meses se podían ter utilizado para cambiar leis e non se fixeron. Fixeronse moitas roldas de prensa e fixose pouca política real. Bueno, hai unhas semanas se visitaba este plato o alcalde de Pontevedra, no transcurso desa conversa chegou a decir un momento que hai moita xente de Galiza que é nacionalista e que non o sabe. Tamén dixo que sucedía ao revés, que hai xente que pensa que é nacionalista e non o é. Pero ímonos quedar ca primeira parte do planteamento de Miguel Anxo Fernández Lores e con esa pretensión saímos hoxe á rúa para detectar se hai xente nacionalista que non sabe que o é, en función dunha serie de preguntas que facíamos previamente. Fixémola en Vigo,
fixo a Viviana Villaverde, este foi o resultado. ¿No? Estamos muy bien formando parte de España, ¿no? ¿Para qué independizarnos? Sí. No. Non, eu son española por encima de todo, non? Considérome española e despois gallega. É parte de un país como así, non? No, é unha región. Sí. E o galego hai que enseñalo por encima de todo, porque a nosa terra nai, non? Pero bueno, é un idioma que nos sirve para nós, para Galicia, realmente o que hai que aprender é o castelán, o sea, o castellano, é moito inglés que é realmente o que nos beneficia a hora de traballar e de salir, de buscar opcións. Por supuesto, se está perdendo e realmente é o noso idioma. Sí, penso que se debe facer. Eu sempre falei galego e castelán, as dúas cousas, e na miña casa falanse as dúas. Se está perdiendo y eso se nota, que cada vez menos gente habla gallego. Y es una pena porque, jova, es nuestra lengua, ¿no? Creo que hay que comentar otras muchas cosas antes que el gallego. No. Una lengua que no se mantiene viva por sí misma no se va a mantener viva a base de subvenciones. Sí, pues porque creo que é unha lingua moi importante e que non se debe perder por nada. Como lingua da nosa autonomía debe ser, sí. Sí, ningunha lingua sobra, é necesario aprender e o galego para mí é unha lingua importante que hai que coñecer dende pequena. No hay ninguno así como que represente para mí los intereses de Galicia como Galicia solos. A lo mejor el partido galleguista de aquella, pero no de ahora. O Partido Socialista. Aí xa non che digo nada. Con el que me siento identificada, que es el PP, ¿no? Feijóo, yo creo que no lo está haciendo muy mal. Reconozco que o Bloque é un partido nacionalista que defende moi ben os nosos dereitos, non? Non sabería dicirche se hai algún realmente que non se represente só a sí mesmo. No momento todos que pasaron ningún. Cas dúas. O sea, teño moito orgullo de ser gallega, non? Galega, non? Teño moito orgullo de ser galega e tamén me sinto española. Coas dúas. Yo soy gallego, español. En ese orden. En ese orden. Las dos, pero si voy a una manifestación en cualquier parte, pues me llevaría a la de España. Pero claro, yo si veo una bandera gallega, corro hacia donde esté y digo, yo también soy gallega, con el orgullo gallego. Bandeiras con ningunha, verdad? A galega. Home, primeiro que a española, segundo que a galega. A galega, máis que a española, sí. O hino de seu o de toda a vida, o hino galego. Pues, home, a min o galego que máis me gusta. El gallego es mucho más bonito. Eu me sinto representada cos dous. Co galego. Sí, se tocamos o tema de sanidade, sí, casi que sí. No, penso que estamos ben. Pode que sí, pode que sí. Yo creo que no, yo creo que estamos muy bien como estamos. No. É verdade que cando un país ten moita autonomía, moita forza, moita independencia, é verdade que con mellor negocian mellor os seus propios intereses. Non quiten o galego das aulas, ninguén todas esas cousas, pero polo resto ben. Sí. Educación e sanidade tamén, por suposto. Hoy en día a sanidade... No. Namo mismo. No. Penso que estamos tamén ben co Celta. Si vamos a representar un nacionalismo aí tal, no. Sí. A vostede gustaría? Sí, fenomenal. Si por ser nacionalista es salvar tu tierra, sí. No, considérome de aquí, nada máis. No. La banderita con la estrella me enerva, saca lo peor de mí. No. Sí, algo así. Gústame ser galego, estou orgullosa de serlo, pero bueno, tal como estamos, creo que estamos ben, No. Se han quedado en el guerra civilismo y en lo antiguo, se han quedado muy atrás. Yo creo que hay muchísimas más cosas que se pueden tocar antes que la tontería de independizarnos. Será por algo que fixo mal, digo eu, o que non fixo de todo ben. A xente a veces tiras un pouquiño as opcións novas, a xente soben. Por todo o do galego. Ou son moi radicales, ou non sei. Bueno, Ana, este foi o resultado. A min gustaríame saber cales eran as preguntas. Non, estaban por abaixo as preguntas, e aparte estaban por abaixo as preguntas, a de verdade, sempre digo o mesmo, teño que dicilo tamén, que non estaba escollido, nin preprogramado, nin... Hai tensión nacionalista ou hai pouco país para que unha opción nacionalista teña, bueno, se xa escoitada, digamos, ou entendida? Eu creo que hai moito país e eu desde logo confío neste pobo, con todas as dificultades que poda ter o momento, e o que teño clarísimo é que a alternativa para os problemas que nos temos aquí non vai a vir de fora, e que o que temos é que autorresponsabilizarnos máis do noso futuro, e aí vamos a ter moito que gañar. Xosé Luís, hai pouco país?
A ver, eu creo que na formulación que se facía tradicionalmente de un nacionalismo que pudera tender hacia a conformación dun Estado, dunha República Galega independiente, etc., creo que está extinguido. Eu creo que é un nacionalismo de identidade moi grande, é un nacionalismo cultural moi grande. Incluso pode ser o máis grande do Estado español, o mellor comparable, espero que non se me teña por unha herexía, co de Andalucía. Pero os nacionalismos que non son políticos non son operativos para isto que estamos falando. É dicir, a identidade e a lingua non son operativas se non están organizadas políticamente e teñen obxectivos e teñen praxis políticas. Esa distinción aquí ven no nacionalismo galego ven desde principios do século XX, non? E, por tanto, hai unha enorme identidade, hai unha enorme tendencia a valorar o propio como, por decirlo de alguma maneira, unha especie de paraíso que nos tocou en suerte no reparto da creación, pero non hai unha traducción política dese feito, que hai, por exemplo, no País Vasco, non? En Cataluña é un pouco menos que no País Vasco, pero tamén abundantemente. E, por tanto, eu creo que se estamos preguntándonos no nacionalismo no que fai a clave política do bloque, eu creo que está prácticamente liquidado. Se estamos falando do outro, pois creo que é inmorrente, porque a maior parte da xente expresouse nesa clave, verdad? A ver, eu son daqui, gusta mudar, falo galego, debese conservar o que hai, pero ningún xogou... Pero ese é un proceso histórico que das por pechado, quero dicir, ese análise, ou é conxuntural? A ver, porque se facemos esta pregunta hai 15 anos... Eu son un home temporal, e, por tanto, todos os vaticinios que fagos temporales, pero fago para moitos anos, para moitos decenios, verdad? É dicir, eu creo que o nacionalismo non vai ser unha clave nin na gobernación de Galicia nin na presencia das forzas políticas de España por moitos decenios. Despois, non sei, que non me atrevo a falar da vida eterna. Bueno, pero, fiaches longo, decenios, falas de decenios. Sí. Pareceume... Non te deprimas. Non me deprimo, é máis. Como eu creo moito na dialéctica e creo que facer vaticinios sobre o que vai pasar nos próximos decenios é, bueno, un pouco arriscado. Sí. E, bueno, como... A mí quedame poucos decenios que non me vou ver derrotado. A historia está para desmentirnos. Eu, máis ben, o que creo que nos estamos vivindo unha crise política e democrática moi grande, onde mesmo todo o proceso digamos, da Unión Europea creo que vai a naufragar, e nese naufraxo vai haber cambios políticos moi importantes, e mesmo a propia evolución que teña todo o debate catalán vai a condicionar moitísimo. Eso sí que é profecía. Pois isto, que non é profecía, é o debate que está vendo hoxe. No, pero claro. Porque aquí non falamos moito, pero me parece que os... Ver o nacionalismo galego triunfante en el Monte Tabor e la Unión Europea hundiéndose... Pois mira, tú mira que a propia Unión Europea se desmorona, entre outras cousas, porque está sendo unha das causantes de moitos dos problemas dos que estuvemos falando aquí, non? Desde o punto de vista dos recortes, desde o punto de vista da imposición, dun réxime antidemocrático, desde o punto de vista, de que un corsé a que poda haber unha mínima democracia en calquer sitio, porque se toman decisións en contra da vontade dos povos. Entón, eu creo que eso non é sostível no tempo. E, entre outras cousas, porque mesmo desde o punto de vista económico, eso non garantiza o que debe de garantir unha economía, que é traballo e dignidade para a xente, para unha minoría. Pero, por favor, pido moita brevidade, porque quero introducir un par de asuntos, incluída unha última nova, que ten que ver ca corrupción. A mí me parece que os pronósticos a longo prazo son moi aventurados, pero se examinamos a historia da representación do nacionalismo en Galicia nos últimos decenios, houve unhas variacións enormes, desde ter un diputado a 3, a ser a segunda forza política, é dicir que, e iso en non tantos decenios, que nos din que tamén pode haber unha decepción xeralizada con certos inventos políticos de hoxendía. E eu aí lle faría unha recomendación ao BNG, é gratis. Vamos a ver, por exemplo, a mí me parece un erro, cando o BNG se equivocou foi cando intentou imitar as mareas, por exemplo. Nas últimas eleccións fixo unha suposta, un semblante de coalición ampla. Eu creo que se o BNG pode reservar unha potencia para o futuro é respondendo ao que
a súa... O sea, máis venega que nunca. Máis venega que nunca. Ben, cuidando, por suposto, con un estilo novo, que eu creo que Ana representa. A ver, é que necesito que me deixedes quería engadir unha cousa nada máis sobre vaticinios que como se suele dir para tempo e tal. Eu que si vaticino, o que si vaticino é unha corta vida a ese tipo de proxectos, de copias, de imitacións e de unidades ficticias e falsas. É dicir, a unidade... Si le parece mal a Pablo Iglesias me da lo mismo. ¿Y a Manuel qué tal le parece? No, Manuel no le parece mal. Las siglas de Manuel es que ya casi no aparecen. A Pablo Iglesias no le parece mal porque él aspira al bipartidismo. Máximo aspirante que hay al bipartidismo. Ahora es unido. Las siglas de Manuel de toda la vida era Izquierda Unida, ahora quedaron unidos allí abajo, que a lo mejor tenéis un espacio allí, Ana, allí abajo tenéis un espacio en el cartelito. Yo creo que todo isto é un invento que non vai quedar no tempo a longo plazo, vai ser a medio plazo, o sea, que comparto contigo. Deixadme que avancemos un pouquiño, porque, como decía, hai algún asunto, unha última hora que ten que ver con un novo caso de corrupción, unha confirmación que o procesamento de Ángel María Villar, ese home que é o presidente da Federación Española de Fútbol, por prevaricación. Hoxe levamos un día estupendo, xa saben que tamén ditouse auto de procesamento contra dous ex-presidentes da Junta de Andalucía, Griñán e Chávez. Pero déixenme que nos detellamos un momento aquí en Galicia, porque hoxe producíase unha visita. César Luena, do Partido Socialista Obreiro Español, aterrizaba no país días despois de ser elexido Xaquín Fernández Leiceaga como candidato do PSDG á presidencia da Xunta. Rapidamente, correndo, marchou a Vigo. Lembremos que o alcalde de Vigo non apoiaba a Leiceaga, así que por se acaso alguén se estaba equivocando de quen manda nestes momentos no PSOE, como decía, César Luena mantivo un encontro con Abel Caballero. Allí estuvo Viviana Villaverde. Si César Luena estuvo en Santiago a mediodía, por la tarde toca parada en Vigo. No hay dirigente de Ferraz que no pase por la ciudad olívica, incluso después de unas primarias en las que desde Madrid se apoyaba al candidato contrario del alcalde de esta ciudad de Vigo. No hay nada como unas elecciones a la vista para empastar a los socialistas. Todos los que vienen de Ferraz acaban en Vigo. ¿Qué les da Abel Caballero? Bueno, yo otras veces he empezado y ahora termino. Yo tengo una relación personal y aparte es el alcalde de la ciudad más populosa, socialista, en esta comunidad y además el presidente de la FEB y compañero de la Ejecutiva. Vimos aquí a la presidenta de la gestora, también está por ahí Modesto Pose. ¿No echo de menos a Caballero por la mañana en Santiago? Y yo no echo de menos a Abel porque hablo con él, no a diario, pero casi. Y es de los pocos que le da alegrías al PSOE ahora mismo, ¿no? ¿En dónde? Aquí en Vigo, digo, Abel Caballero. Y que nos dé muchas más, ¿eh? El equipo del PSOE y también Abel. Tras el afectuoso saludo, deciden irse a tomar un café mientras la prensa espera. Alcalde, ¿no va a llevar a César Luena a ver el dinoseto? Oye, es buena idea, es buena idea. Después. Sí, porque vamos a cenar por allí, entonces verá el dinoseto y el huevo y el dinosetito pequeño que ya está casi preparado. Aquí está la marea baja. Le preguntaba a César Luena qué les da usted para que siempre vengan de Ferraz a Vigo. Pues es... ¿Dinoseto? Claro. Con las mareas. Está baja la marea en Vigo. La posición es la misma, o sea que no... Sacó 3. Me han preguntado con insistencia varios periodistas que venían muchos socialistas a Vigo. Bueno, pues la respuesta la tenéis ahí, Abel Caballero. Yo quiero decir algo, yo presido la FEB de toda España y presido 8.122 ayuntamientos porque Ferraz, Pedro Sánchez me lo encargó y lo decidió. Vamos a permanecer en el apoyo permanente para conseguir lo que España necesita y es que Pedro Sánchez sea el siguiente presidente del gobierno de España. La tarde va de mensajes cómplices y de reiterados abrazos. Iglesias y sus asociados, también aquí, son intransigencia y obsesión por el poder. Todo ante la seria mirada de los miembros de la gestora del PSDG. En primera fila, otros como Gonzalo Caballero, vencedor también en las primarias, prefiere verlo desde la barrera. A pesar de la puesta en escena preelectoral, hay imágenes que dicen más que 100 mensajes proclamando unidad.
Bueno, detectamos unha certa sobreactuación nos protagonistas destes vídeos, tendo en conta que, como decíamos, ata aí ben pouco estaban militando en equipas diferentes e mesmo tiñan, bueno, posicións casi contradictorias co que hai que facer no Partido Socialista despois das próximas eleccións. Por certo, enseguida vou vos preguntar por que está pasando no PSDG, pero simplemente completar cunha columna que os escribía nas páxinas de La Voz de Galicia, Jaime Miquel, bueno, él asegura que o PSDG, que o PSOE, equivócase anunciando pactos pola esquerda, que o que ten que facer é confirmar pactos pola dereita. Los votantes nucleares del PP, pero también del PSOE, se cuidan solos. Esto lo entienden en el PP, pero no en el PSOE, porque temen perder estos apoyos si transitan hacia el espacio central. Sin embargo, se equivocan y explicamos por qué. Si Pedro Sánchez anunciase ahora la abstención del PSOE, ganando el PP el 26J, recibiría un premio en votos por facilitar la gobernabilidad sin perder a su electorado más fiel, como sucede con el PP. Pero, además, reduciría a Ciudadanos a la regeneración política del lado derecho y pasarían de imprescindibles a marginales en la localización de los lugares de encuentro. Bueno, isto, como decía, se suma a esa noticia de hoxe de Chaves e Griñán procesados por la súa suposta implicación nos chamados ERES de Andalucía. Vou te preguntar a ti, Ana, primeiro, despois un punto de vista xeral da mesa. O que está sucedendo no Partido Socialista Obreiro Español, no PSDG, hai quen asegura que está se quedando sin espazo político. Por outra parte, coincide a crise con algunhas semellantes da socialdemocracia no conxunto de Europa. Que crees que ten que facer o PSDG e o PSOE? Non creo que teña eu que darlle consellos a ninguén, ninguna outra forza política que ten a súa militancia, os seus órganos de dirección. Desde logo, para nós a prioridade é que o Bloque Nacionalista Galego sexa unha peza clave. Como observas o que está acontecendo con este partido que foi fundamental dende que regresou a democracia a España e que nestes momentos está na situación na que está? Bueno, creo que a socialdemocracia en toda Europa hai moito tempo que perdeu as súas referencias, que foi unha parte tamén da instauración de políticas neoliberais que están claramente fundindo a vida de moita xente, e creo que ese debate tamén o ten aquí o propio Partido Socialista, pero xa te digo, desde logo, como creo que a alternativa non é o PSOE nin esa socialdemocracia, pois permíteme que tampouco me vexa eu como unha persoa para darlles consellos a eles. Manuel, a proposta de Jaime Miquel, pido por favor brevidade, veña. Me parece que é unha análise moi lúcida, que efectivamente o PSOE ten asegurado unha bolsa electoral e que probablemente a conservaría e probablemente, dende o punto de vista de manter presencia de diputados, non afectaría sustancialmente. De todas maneiras, a min a impresión que me dá isto é dunha confusión enorme, non? Que César Luena fale con Leiceaga e lle parezca ben que prepara o terreo para pactar cas mareas, ao mesmo tempo que logo vai a Vigo e lle parece estupendo de Abel Caballero, que a opción absolutamente contraria a este tipo de negociación, pois xenera unha certa perplexidade e unha dificultade de orientarse. Vamos a ver, si asegura Pedro Sánchez que non habrá novas eleccións, solo hai unha posibilidade, que realmente este permiso, entre comillas, para pactar cas mareas, sexa o adianto dunha estrategia a nivel de Estado para intentar conseguir a presencia do goberno. O que pasa, Miquel, o que di é que o intelixente por parte do Partido Socialista, se non quere acabar directamente no abismo, sería pactar ir á dereita, non á esquerda. Estábamos acordando dunha definición que había de cañón, que había dúas versións, a española e a galega. Según a definición española, un cañón é un cilindro de ferro no que se practica un burato, non? E según a definición portuguesa, un cañón é un burato que despois se rodea de ferro. E eu creo que o PSOE é un burato rodeado de ferro. Non, como se chama isto? De burócratas. É un burato rodeado de burócratas que se tratan de beneficiar disto. A ver, eu creo que o gran problema que ten o PSOE neste momento é que só ten un disparo. Cada líder só ten un disparo. E se o mata ou muere. Isto é o oeste, é un salón do oeste, no PSOE, non? Entonces, tú llevas unha bala en el revólver e se sacas primeiro e matas al outro, vives e se non mueres. E, por tanto, teñen que xogar todos ao cortoplacismo. E por eso ten que estar Luena
primeiro dicindo que Pablo VI é un cantante, verdad? E despois dicindo que fai ben o outro preparándose para pactar coas mareas que son Pablo Iglesias. É dicir, ti dis, bueno, a ver onde estamos, non? E, por tanto, eu creo que ese é o gran... Porque non poden pechar ningún dos dous camiños. Non poden pechar ningún... Non o poden pechar, nin non van a poder pechar. Entonces, a única esperanza que teñen é que nun cuadro extraordinario desta conxunción de astros salise unha maioría tan evidente, PSOE e Ciudadanos, que as discusións quedasen sobreseídas. Pero como eso non se vai producir, eles non teñen ninguna posibilidad máis que a de deixar gobernar. Si che din no ano 90 que o PSOE iba a estar así, Xosé Luis? Se mo din hai 6 meses, tampouco. Porque o PSOE cada 6 meses... previsións a medio plazo. Cada 6 meses supera, evidentemente, a súa dinámica. Sí. Vamos a ver, eu creo que, dicía Xosé Luis, que cada un ten un disparo. Eu creo que é exactamente igual, non teñe ningún disparo ninguén. O Partido Socialista está absolutamente destrozado. Porque non vai... Ti dis que xa está morto. Está morto, sí, eu creo que vai quedar... Bueno, xa é peor. Bueno, xa, claro. O diagnóstico é malo. No, claro. Esta esa frase, os mortos non saben que o están, non? Xa, sí, precisamente. Vamos a ver, eu creo que vai quedar por debaixo do que está, que nas próximas eleccións, que non vai ter capacidade de pactar con ninguén, que todo o que máis que vai poder facer vai ser absterse, co cal habrá que preguntarlle a Pedro Sánchez por que todos estes espectáculos durante 6 meses ou 7 meses, e por que non se estivo en xaneiro ou en febreiro, que pude facer perfectamente para absterse ahora. E eu creo que o Partido Socialista dixe moitas veces, o que ten que facer, de verdade, eu digo con todo o cariño, é pechar as sedes, apagar a luz, irse para casa e dentro de 3 meses volver a empezar de novo. Este Partido Socialista no tiene capacidad ninguna de reacción. Porque es que están todos destrozando. Vamos a ver, PSDG, los Caballeros, los Silvas, los Orozcos, los Bugallos, los Blancos y los Pachi Vázquez, que son, dicho sea de paso, los imputados, los derrochadores y los que más mandaban, los ha mandado la militancia a sus casas. Les ha dicho, no queremos su candidato. Pero claro, collen a un candidato que é Leiceaga, que ahora vai ter que ir a un congreso. Quen vai gañar o congreso? Quen vai apoiar a Leiceaga? Quen lle vai facer campaña a Leiceaga nas autonómicas? É que a mí me parece, de verdade, o Partido Socialista me parece el camarote de los hermanos Marx. A ver, Manuel. Radicalmente en contra da idea de Jaime Miquel, ¿no? O problema que ten a socialdemocracia europea, que como moi ben decía na Pontón, dende fai 20 anos non se diferencia da renunciou ao seu sinal de identidade e non se diferencia dos partidos conservadores. E iso provoca que a xente non os considere útiles para defenderse, para avanzar, para conquistar. E iso é o problema de fondo máis alá dos liderazgos. Por outro lado, pode ter o mesmo problema. É dicir, nestes momentos xa hai un espazo político consolidado que a xente pode visibilizar como posible. Deixa que o diga. Ese é o problema que ten a socialdemocracia europea. Un exemplo, a última victoria que ten acadado un partido socialdemócrata en Europa foi a alcaldía de Londres, porque frente a un rico presentaron a un negro, traballador... Estás facendo un resumen moi resumido. Bueno, quero decir... Frente a un rico, presentaron a un negro, dixeches. A un paquistaní, moreno, fillo de obreiros, que vivía nun barrio... Bueno, se o Partido Socialista, se os partidos socialistas non se diferencian dos partidos de dereita e pertencen ao mesmo, os van a elexir os partidos de dereita. Segundo, cando se lle preguntan nas sondaxes cal é a súa opción de goberno favorita, os votantes do Partido Socialista, o 90% din que un goberno PSOE Unidos Podemos. Como o Partido Socialista vai ter moita dificultade en relacionarse con esa nova esquerda que vai estar por riba dela, moita dificultade. Pero como se xunte co PP, o día seguinte morre. Deixademe simplemente que adiantemos como facemos últimamente o de record desta noite. Eu non sei se estás conforme, ti, Ana, és unha muller nova, acostumbrada ás novas formas de comunicación, con certa experiencia no audiovisual ou algunha pretensión de facer algunha cousa, creo que un día me dixeches. Ti estás conforme con esta forma de facer campaña política? Falo desa sobreexposición, dese darlle a volta as aparicións públicas dos políticos para tratar onde había unha especie de Pablo Iglesias 1, Pablo Iglesias 2, falando con nenos, darlle exprimir as campañas para convertir todo unha especie de espectáculo televisivo que en lugar de votantes parece que xa temos espectadores, nada máis. Que pensas ti desto, insisto, dende a perspectiva dunha política nova como ti? A mí non me gusta nada.
a min particularmente, porque creo que estamos falando demasiado pouco das propostas e das alternativas e creo que ese é un grave problema. Que sempre problema. falamos desto, pero a xente quere isto, ou quero dicir, un partido que pretende, o que decías ti, estar en espazos nos que se toman as decisións, ten que acabar claudicando, digamos, a esa forma de facer política. Eu creo que nós temos que comunicar e que comunicar ben e expresar ben o que queremos decir, porque a veces tamén temos deficiencias e algunha vez se nos criticou por aquí, creo que con razón a respecto de como comunicamos o que facemos, pero tamén creer que a política se fai só a través da televisión, me parece que é un grave problema, porque un pode gañar moitos votos a través das televisións e eu creo que é evidente que eso funciona, pero logo fan falta proxectos e alternativas, porque senón as cousas esgotanse en si mesmas. Como decía, unha voltiña que lle deu Lois Balado que acontecía nas últimas horas con esta pre-campaña eterna na que estamos vivindo dende hai tempo. And now we come to the thrilling final episode of our radio drama. Off the record. No sabemos si les pasa lo mismo, pero es como que cuanto más conocemos el lado más humano de los políticos, más echamos de menos el lado más político de los políticos. Lo puedes tocar, ¿eh? Soy de verdad. En fin, llámenos raros. Pablo Iglesias con niños, Mariano Rajoy en plan Tweet Start, Albert Rivera con niños, Pedro Sánchez en casa del uno, del otro y del de la moto, y entre tanto, meeting, que no es meeting porque no estamos en campaña, porque dice la ley que la campaña dura 15 días y todos nos sentimos como esta niña. No me habéis explicado que es campaña electoral. ¿De qué te reirás si tiene más razón que un santo? Y hoy nos ha tocado desayunar con la terrorífica imagen de Rajoy corriendo. Perdón, corriendo no, andando rápido. Que Rajoy dice que lo prefiere porque siempre he preferido caminar rápido a correr. Es mi manera de alcanzar los objetivos porque cuando no corres tienes menos posibilidades de tropezar. Bueno, una frase bastante obvia, muy de Rajoy por otra parte, y que vamos a denominar como el teorema del coche oficial. Porque miren, y así entre nosotros, si andan con el tiempo justo para coger el media distancia Coruña-Ourense, mejor que corran que anden rápido, o les pasará como este señor. Que anduvo rápido y sin embargo no cumplió los objetivos. Pero nosotros, que somos muy de proponer, ya le dejamos aquí un par de eslóganes que son mucho más contundentes que ese de andar rápido. Por ejemplo, siempre he preferido estar quieto a correr. Es mi manera de alcanzar los objetivos, porque si no corres, tienes menos posibilidades de tropezar. No, mejor aún. Siempre he preferido ir a gatas a caminar. Es mi manera de alcanzar los objetivos porque cuando gateas, te aseguras al 100% no caerte. Y esto es por supuesto extensible a lo que uno quiera, por ejemplo. Siempre he preferido no apostar que apostar. Es mi manera de alcanzar los objetivos porque si no apuestas hay menos posibilidades de perder. Y así sucesivamente. Por otra parte, eso de andar rápido suena un poco cutre. Nadie se imagina la película en plan ¡camina rápido, Forrest! ¡Camina rápido! Aunque bueno, en un esfuerzo siempre podemos imaginarnos a Rajoy como cualquier cosa. No podían creer que alguien pudiera correr tanto sin ningún motivo especial. Tenía ganas de correr. Así que tuve compañía. Alguien dijo que esto que yo hacía daba esperanzas a la gente. Buen ritmo, buenos días, estamos. Por otra parte, nos ha parecido super cookie que en el PP le hayan hecho la silueta y andando rápido, que esperamos exportar para hacer marca España y a ver si los yanquis nos la compran para algo. Y, en cualquier caso, siempre preferimos desayunar con Rajoy andando rápido que con Zapatero corriendo. El problema es que ayer también cenamos fuerte con Iglesias y los niños. Si fuera un animal, ¿qué animal sería, Pablo Iglesias? Un caballo salvaje. Santo Dios, cuánta intensidad. Pero lo peor es el pobre Pablo Iglesias, que salió de allí aclamado y él pensando para sí dentro algo tipo: este es el pacto generacional del que siempre he hablado. Estamos haciendo las cosas bien. Ellos son el futuro y les gustamos. Claro que se puede. Mientras ella estaría en realidad más en la onda de ¿qué mañana más guay sin tener que ir al cole? Y así son las cosas de la política. And now we come to the thrilling final episode of our radio drama. Off the record. Bueno, pois ainda quedan moitas cousas por aturar nestas semanas intensas que restan e despois ainda veñen as semanas das galegas. Chegaremos... Habría que aplicar una cosa al tema de la política espectáculo que es muy importante. El espectáculo no es espectáculo por lo que se enseña, sino porque se ve. Claro. Claro, y por tanto, siempre que hablamos de la espectacularización de la política, hay que trasladar la pregunta y la responsabilidad, no al que lo hace, el que lo hace porque lo ven. No, porque moitas veces a xente pode estar reclamando outro tipo de política, pero cando ti intentas facer comunicación política de outro xeito, resulta que non te ve e en cambio, cando haces eso, te ve. Efectivamente, en fin. Moitas cousas para reflexionar. Ana Pontón, moitísimas grazas de verdade por acompañarnos esta noite, moitísima sorte neste proceso que empezas, moitísimas grazas aos catro tamén por acompañarnos nesta mini tertulia.